Bo día a todas e a todos, espero que disfrutasedes do café. Bueno, antes de nada, presentome eu. Chámome Andrea, son integrante de Mocidade Galega pola Memoria, que somos unha organización de mozos e mozas que levamos xa varios meses reivindicando e traballando na defensa da memoria histórica dende unha perspectiva xuvenil, de xénero, de clase e dentro do que é a realidade galega. Un dos nosos obxectivos principais é difundir, funcionar como un medio de difusión, como un altofalante dos avances, dos logros no movimento memorialístico e tamén da historia en sí, porque consideramos que a xente nova temos que xogar un papel fundamental na loita pola memoria histórica para conseguir que as novas xeracións non medren, como se intentou con nós, que non medren no esquecemento e na ignorancia. Antes de presentar a relatora que nos vai dar a seguinte charla, imos entrar un pouco en contexto. Estamos en Pontevedra, que é unha cidade e tamén lle dá nome a unha provincia de especial importancia na loita antifranquista galega, na memoria histórica. De feito, atopámonos agora mesmo na sala onde foron condenados a morte personaxes tan relevantes como Alexandre Bóveda ou os 10 asasinados en Pontevedra o 12 de novembro. Pero non só é especial e simbólica Pontevedra por isto. Non sei se mirastes todas vos o último episodio da semana pasada de Salvados. Nel faise un análise do conflito que todas coñecemos, do conflito de Ence, e tamén da loita que xira arredor de sacar a fábrica da nosa ría. Pero bueno, aínda que este conflito sexa moi coñecido, quizáis a historia que ten detrás non o sexa tanto. Ence foi inaugurada en 1963 e a pesar de atoparnos no franquismo coa represión que o caracterizou, houbo unha fortísima contestación popular a este proxecto. A xente non quería que esta fábrica contaminase a súa ría e houbo múltiples protestas en contra dela na que as mulleres, por exemplo as mariscadoras, foron protagonistas boicoteando os traballos que realizaba a draga. Este é só un exemplo de como o pobo galego, en especial a figura da muller, non se resignou, non agachou a cabeza, senón que loitou por defender o que era seu, en contra do que pretendía impoñer un réxime que quixo aniquilar a nosa terra en beneficio propio. Pero exemplos hai centos, porque en contraposición co que adoitamos escoitar, o galego non é un pobo sumiso. Non fomos cando o desastre do Prestige aniquilou e devorou as nosas costas, non o somos nas constantes aldraxes ao noso país e non o fomos tampouco durante a ditadura. Contra a expropiación dos montes veciñais para a realización de diferentes infraestructuras ou obras ou para dedicálos ao monocultivo, as comunidades locais levantáronse e incluso conseguiron exercer ou dificultar a xestión destes territorios roubados. Pero para narrarvos esta historia e todos estes exemplos ben e ao completo, contamos hoxe cunha verdadeira experta na materia. Araceli Freire é doutora en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, está especializada en Historia Agraria, en Política Forestal e no franquismo. Publicou varios libros sobre estes temas, como por exemplo, En defensa de lo suyo, el papel de las mujeres en la conflictividad social generada en el medio rural gallego durante el franquismo, que é un dos temas que abarcará tamén hoxe. En definitiva, que unha sorte poder contar hoxe aquí coa súa experiencia e que estou segura de que todas e todos desfrutaremos e sacaremos partido do que ten para contarnos. Así que, por favor, un forte aplauso para ela. Moitas grazas a todos, tanto a organización pola súa invitación como a Andrea pola súa presentación. A miña comunicación titúlase Resistir, sobrevivir e loitar polo común nunha longa noite de pedra.
Para comenzar a miña intervención, gustaríame facer unha reflexión. Seguro que se vos falo de persoeiros como o Curuxas ou Foucellas, todos sodes capaces de identificarlos con destacados líderes da guerrilla franquista. Pero outra cosa moi diferente é se vos falo de persoeiros como Rosa, Josefa, Isolina ou Maruja, as cales podemos ver nesta fotografía. Elas son xente do común, elas son persoas das aldeas que coas súas pequenas intervencións foron capaces de ir erosionando pouco a pouco as políticas que foron efectuando os réximes franquistas e ir conseguindo pequenos pasos que logo levaron a súa desarticulación. Ainda que ben é certo que, como explicarei a continuación, ese non era o seu objetivo a priori, senón que o seu objetivo era, como di o título da comunicación, sobrevivir e loitar por lo que era seu, loitar por lo que era o común. Hoxe vou vos falar concretamente de como esta poboación do rural pois vai defender os seus dereitos polo monte veciñal pola propiedade, polos usos e polos aproveitamentos desos espazos tan singulares que só os temos en Galicia, norte de Portugal, en algunhas zonas de Castela e León. Para poñervos en contexto, o monte veciñal é un tipo de propiedade moi especial, xa que é de orixe xermánica, data do século V, é moi anterior aos concellos, e logo explicarevos por que é tan relevante esta apreciación. Para comenzar, eso, dicirvos que a poboación... Parece que non vai. Non sei quen... Igual o teño que lanzar. Perdonade. Non sei se ti sabes como... Díxome que lle dese aquí. A ver se está apagado. Ah, perfecto. Vale, entón seguimos. Estamos neste contexto dos montes veciñais en Mancomún e como a poboación foi capaz de conseguir que estes espazos foran devoltos, pero antes disso gustaríame recalcar que a actitude da poboación galega non foi nin de pasividade, nin de sumisión, non eran eses suxeitos pacíficos e carentes de personalidade que o réxime nos quería mostrar no seu discurso, no que a historiografía posterior tamén recolleu, aínda que hoxe en día pois está reformulando completamente ese discurso que se tiña. Eso, non temos unha poboación nin pasiva, nin sumisa, nin sen ningún tipo de personalidade. Entón, por que comezou a loita entre o Estado e os veciños? Todo o proceso comezou porque o Estado precisaba de espazos nos que poñeran funcionamento as súas políticas económicas. Estes espazos non podían ser privados, xa que non tiñan o cento de hectáreas suficientes para poder cultivar. Entón, como mellor opción, veron os montes veciñais en Mancomún. Pero o patrimonio forestal aí ías encontrar cun escollo, que era a indefinición xurídica destes espazos. E definir a propiedade era algo que precisaban para poder poñelos en funcionamento, poder poñelos en cultivo. Entón, crearon unha figura legislativa nova, en 1941, que foron os consorcios. Os consorcios eran unha especie de contratos nos que os concellos cedían os montes veciñais ao patrimonio forestal para que estes pudese poñer en funcionamento, a cambio dunha parte dos beneficios. Entón, o Estado quedábase normalmente co 60% dos beneficios derivados desta repoboación e derivaría no concello o 40% restante, que supostamente era para reinvertir no beneficio da comunidade, aínda que en moitas ocasións isto non foi así. Entón, como vemos, que papel van a desempeñar os concellos? Os concellos van a ser quen cedan estes espacios. E como vos dicía antes, os montes veciñais en Mancomún son unha propiedade de tipo xermánico, é dicir, son do século V. E os concellos son unha creación moi posterior a este século V. Entón, como se explica que os concellos poden ter esta posesión canto esta posesión ven desde tempos inmemoriais? Evidentemente, non tiña ninguna capacidade para ceder os espacios e as comunidades sabían e ían a loitar por iso. Por que os cedían os concellos? Pois porque querían ascender na escalafón social do réxime, querían facerse máis visibles dentro da estructura que creaba o réxime e, ademais, derivarían en beneficios importantes para as arcas municipais, que revertía o 40% dos beneficios da repoboación. Entón, por iso, os concellos sempre van a optar, ou case sempre, non en todos os casos foi así, en ceder estes espazos ao patrimonio forestal, en definitiva, á administración.
Evidentemente, o discurso da administración non ia ser ese. O discurso da administración ia ser moi diferente. As autoridades argumentaban que a repoboación ia a facer por o interese social que isto revertiría nas comunidades veciñais, porque o que estaban invertindo era en emprego, porque estaban pagando xornais aos campesiños e as campesiñas durante as épocas nas que estaban libres das súas tarefas agrarias. E, ademais, en moitas ocasións intentaban disfrazar esta intervención sobre un espazo que era privado como un beneficio no longo plazo. Por exemplo, construían pastizais. Construían pastizais nos que os veciños supostamente iban poder pastorear os seus gandos no momento no que les estimasen convinte. Pero a súa propia documentación interna di todo o contrario, porque se podedes observar aí, se para conseguir un consorcio é necesario con un certo grado de posibilidad técnica a creación dun pastizal, con tal de que o seu costo non grave demasiado a repoblación, pode estar justificado para non correr o riesgo de un fracaso. Entón, vían a construcción de pastizais como un mal menor. En ningún momento estaban pensando nos beneficios dos veciños. O que estaban pensando era en convertir a Galiza na reserva forestal do Estado, porque iso lles iba a revertir moitos beneficios. Sobre todo nos anos 50. Se ven no nacemento do réxime, nos anos 40, temos un discurso do réxime totalmente autárquico, con propaganda, como a que podedes ver aquí. Franco é o creador do Servicio Nacional del Trigo, Franco estirpa a usura, Franco caudillo de España, arriba al campo, arriba España. Este era o discurso do réxime nos anos 40. Pero, como decía o relator anterior, o réxime tense que adaptar aos tempos. E nos anos 50, nos anos 60, este discurso cambia. E pasa a ser un discurso enmarcado no desarrollismo, nese intento de integrarse no mercado, en un mundo podemos denominar capitalista. Entón, agora, había que fomentar a actividade económica. E o réxime cría que as pequenas explotacións eran un lastre para o despergamento industrial, para o desenvolvemento do país e para a creación dunha sociedade de consumo. En ese marco, é no que van a emerxer as políticas de repoboación forestal, que se van a facer sobre todo moi visibles en Galiza dos anos 50 aos anos 60. E para ellas, a estas políticas de repoboación forestal, pois vai estar a evolución da conflictividade. Como vedes, a conflictividade comeza no ano 41, no momento no que se asinan os consorcios, e vai ir evolucionando de maneira desigual ata o ano 51, na que sube de maneira exponencial. Por que sube nos anos 50? Por varias razóns. Unha, porque xa se viron como funcionaron os consorcios anteriores, e outra, porque nos anos 50 xa se está producindo un certo aperturismo do réxime que leva a que a poboación teña, entre comillas, unha maior liberdade ou incluso unha maior experiencia de unión para levar a cabo estas loitas en contra do patrimonio. Que ia supoñer a posta en funcionamento dos consorcios para os veciños? En primer lugar, a perda da propiedade. E non só a perda da propiedade daquele espacio no que se iba a replantar, senón a perda da propiedade de todo o monte veciñal. Porque unha vez replantado o monte, aínda que só fose unha parcela do monte, os veciños non poderían acceder a ninguna outra. Non poderían acceder a ninguna outra sen o permiso previo da administración. E isto que xerou que os veciños seguisen facendo igualmente os seus aproveitamentos de pastoreo, de recolleita de leñas, de recolleita de pedras, e isto conlevou tamén a importantes sancións de carácter administrativo. Os arquivos están cheos de multas de carácter administrativo impostas en contra dos veciños por usar un espacio que era seu, pero que a administración e os concellos non o recoñeceron e fixeron unha expoliación ou unha usurpación dese terreo que logo terían que devolver, pero terían que devolver grazas a esta actitude que adoptan os veciños no tempo. Entón, como dicíamos, os veciños estaban acostumados a autoabastecerse. O monte era un espazo de aproveitamento agrosilvopastoril. Como dicíamos, aí apacentaban os ganados, aí eran territorios nos que plantaban, sobre todo millo e patacas, eran territorios nos que recollían leñas para os seus fogares, e estaban en pleno dereito de facelo porque a propiedade é da veciñanza. Sabemos que os montes veciñais son dos veciños sempre cando vivan no lugar, sempre cando teñan casa aberta e con fumes, que é como se define. Entón, claro, estaban sendo altraxados, estaban sendo vilipendiados polo réxime e os seus espazos completamente
sacados do seu dominio. Eran espazos que, como dicíamos, eran fundamentais para a súa supervivencia. Sobre todo, algo que pode parecer insignificante como é a recollida de estrume. O toxo era indispensable para poñer en funcionamento o resto das terras, sobre todo nun momento no que a Galiza non chega a Revolución Verde hasta os anos 60. Non temos abonos orgánicos hasta os anos 60. Entón, pensade, eso, na importancia que revestía o monte veciñal para o conxunto dos veciños. Entón, ante isto, como actuaban os veciños? Como actuaron ante este espolio? Pois fixeron de moitas maneiras, unhas veces de forma pasiva e outras veces de forma activa. Entre esa actividade, pois destaca inicialmente as cartas que lle emitían os veciños aos gobernadores civiles ou a outro tipo de autoridades, gobernadores civiles, Ministerio Civil, Ministerio de Agricultura e incluso ao propio dictador. Son cartas nas que se deixan claros varios factores, que as terras sempre lles pertenecerán e que dela obtiñan unha parte importante dos beneficios, e ademais que como presentan esta carta? Pois sempre a revisten dun discurso de afinidade ao réxime. É dicir, eles din que destacan o respeto que a autoridade en cuestión lles merece, pero por que o fan? É un mecanismo defensivo para evitar unha posible acción en contra deles. Entón, non somos afins ao réxime, pero non estamos de acordo con esta política que están efectuando porque danan a nosa supervivencia. Supervivencia que o réxime dicía que estaba no campo nos anos 40. Por que agora hai ese cambio de discurso? De onde ven ese cambio de discurso? Simplemente por intereses políticos, por intereses da administración. Entón, eso era o que plantexaban os veciños nestas cartas. Pero tamén, aparte de revestilo deste discurso de afinidade ao réxime, deixan moi claro o seu plantexamento. O seu plantexamento era, como podes ver aquí, levantándose o pobo en gritos e lamentos, protestando por tales hechos e destrozos. E despois, outra cuestión que deixaban moi clara era que los montes de los que se tratan nunca foron del municipio ni del Estado. Solo percibe este el importe imponible que le corresponde. Dichos montes pertenecen, en este caso, este é unha documentación dos montes de Cerceda na parroquia da Coruña, vai pertencer aos lugares de Brea, Fraga, Costa, Jimerén, Campo de Gesteda, Orgueira, Picote e Calabalar. Por que di lugares? Porque, repito, os montes non están adscritos a un concello. Un monte veciñal incluso podía pertencer a dous concellos diferentes. Están máis adscritos ao que é o lugar que incluso ao que é a parroquia, que tamén é unha elaboración posterior. Entón, sempre están vinculados a esa parroquia, a veciñanza desa parroquia. Entón, o primeiro paso que dan os veciños neste camiño para a recuperación dos espazos son este tipo de cartas. Este tipo de cartas, na maior parte das ocasións, van a ser ignoradas. Ignoradas pola administración, polo ministerio ou polo propio dictador. Por que van a ser ignoradas? Porque senón non podían poñer en funcionamento os traballos de repoboación. Era algo que lle surxía. Tamén vedes que estas instancias están firmadas de maneira colectiva. Algo que non era moi común durante o franquismo. Por que? Porque isto supón que os veciños reuníronse previamente, tomaron acordos previos, e esas reunións, a liberdade de asociación, nun réxime como franquista, pois non estaba permitido. Entón, imaginade o que podía levar a cabo, o que podía levar a pensar ao réxime que estas instancias, a poboación estivese organizada, a poboación se atrevese a asinar unha carta de maneira común. É outra cousa adicional do que dicía antes Andrea. Estas instancias por primeira vez van a estar firmadas por mulleres. As mulleres empezan a aparecer no espazo público, empezan a aparecer sobre todo no espazo rural. Por que? Porque as mulleres, como dicía o discurso do réxime, eran as garantes da supervivencia familiar e tiñan unhas debaixo da manga. Se ti me dís que eu teño que ser a garante da supervivencia familiar e ti me estás quitando un recurso fundamental para que a miña familia poida sobrevivir, pois temos un problema. E isto é o que iban a plantexar as mulleres do rural galego ao réxime. E iban a deixar contra as cordas, porque estaban utilizando o seu propio discurso en contra do propio réxime. Pois eso, temos instancias firmadas de maneira colectiva, aparición das mulleres no espazo público, e ainda así sorprende determinada documentación das brigadas do patrimonio que non prevén que logo destas instancias poida haber conflito cando se inicien os traballos. O patrimonio forestal, en documentación interna, pensaba que se tiña en conta o fin social e o beneficio económico que representaba para o paisano a repoboación forestal, non era de esperar que surxiran dificultades na realización dos traballos. É dicir, eles non esperaban ningún tipo de dificultad.
Moi diferente era a percepción que tiña as autoridades locais, os gobernos civis, que xa sabían como estaba funcionando isto, como estaban recibindo os veciños os consorcios, que istes xa prevían o que podía pasar a posteriori, unha vez ignoradas estas protestas, relatan cosas como a seguinte. Sospechamos que pueda haber alguna oposición por parte de algún vecino de aquella localidad, a cuyo fin y como medida exclusivamente preventiva, ruego a vuestra excelencia se digna ordenar al puesto de la Guardia Civil, do lugar que sea, ponga una pareja a nuestra disposición el día o los días que esta alcaldía le indique por teléfono, con el fin de evitar posibles alteraciones y poder llevar a cabo esta labor. Efectivamente, en un momento no que os forestais entran no monte, os veciños van a pasar desta protesta de carácter pacífico que foi ignorada completamente pola autoridade pertinente a unha protesta de carácter violento. Unha protesta de carácter violento que se estendeu por toda Galicia. Eu que teño máis estudiado son determinados concellos da provincia da Coruña, o concello de Ordes, de Cerceda, de Outes, de Oza dos Ríos e de Mazaricos, e tamén un concello no que foi moi representativo, que é o concello de Trasmiras, en Ourense. Para o seu estudio, pois, empreguei documentación como esta, documentación dos propios concellos e documentación de seguridade da Dirección Xeral de Seguridade, do Servicio de Información. Podedes facervos unha idea do calado do conflito cando intervén Seguridade Nacional. Nestes concellos, vamos a ir por orde cronolóxica, que vai pasando? No Concello de Trasmiras de Ourense, no ano 1953, foi cando se produciu o acto violento. O día 23, un nutrido grupo de mulleres, todas elas veciñas de Escornabois, van personarse nos traballos en actitude pasiva, intentando que os forestais non os leven a cabo. O día 24, os forestais non desisten na súa actitude e as mulleres xa entran noutra actitude, causando importantes enfrontamentos. A Garda Civil logra conter a un grupo importante destas que portaba azadas e trataban de chegar ao lugar de traballo. Tamén se teñen que trasladar ali pola importancia do conflicto o tenente da Garda Civil e forzas militares. E logran que o pobo se retire sin incidentes. Pero claro, imaginaos, pobo, azadas, paus, pedras, contra exército ou Garda Civil. Entón, as forzas eran moi desiguais. O pobo só ten o que Scott chamou as armas do débil para poder loitar. Deste conflicto, dúas mulleres foron detidas. Logo serían postas en libertade precisamente polo que os dicía antes, polos argumentos que tiveron a hora de declarar ante o xuiz que simplemente estaban defendendo algo que era seu, algo que garantía esa supervivencia familiar. En Mercurín Ordes, no ano 61, sucedeu algo similar. Cando unha brigada dos obreiros do patrimonio forestal iniciaban os traballos no Monte Inxerio, un grupo de veciños da devandita parroquia, armados con paus, apeiros de labranza e pedras, dixeron aos obreiros que marchasen polas boas, ou no seu defecto o farían polas malas. E así foi. Ao non atender aos seus reclamos e peticións, as mulleres comenzaron a lanzarlles pedras, golpealos, resultando lesionado o vixiante. Os obreiros non tuvieron outra opción que marchar e abandonar o monte, dada a actitude das mulleres. Este pleito chegou aos tribunais, chegou ao Tribunal de Primeira Instancia de Ordes e logo foi dirimido pola Audiencia Territorial da Coruña. É precisamente deste pleito do que vos mostro a imaxe ao inicio da presentación, no que aparecen esas mulleres no banquillo dos acusados respondendo polos actos violentos que dicía o réxime que efectuaron nos traballos de repoboación. A xudicatura, como vai responder? Pois vai balancearse a favor do pobo. E isto xa supoñía un importante problema para o réxime. Cando ti estás dando a razón a unhas mulleres por entrar nuns espazos e que estaban actuando en legítima defensa. E iso vai ser tamén un detonante para que no resto dos lugares a conflictividade se estenda ainda máis. Na parroquia de Xesteda sucede algo similar, pero cunha curiosidade. O día que iban a entrar as máquinas agrarias no monte, as mulleres tiranse diante para que as máquinas non poidan pasar. Están ali tiradas e negan a levantalas hasta que as arrastran polo chan e consiguen sacalas de diante da propia maquinaria. É precisamente este informe de Seguridade Nacional o que se refire a este espacio. É importante o que di, porque di o seguinte. Al monte concurrieron 50 vecinos con el objetivo de impedir que se llevasen al efecto dichos trabajos, ya que se consideraban dueños del monte. Y para impedir los mismos, se arrojaron las mujeres delante del suelo de la maquinaria agraria. La fuerza pública desplegó grandes esfuerzos para persuadirlos, pero no lo pudo lograr.
dando lugar a que estos trabajos se tuvieran que suspender a las 18 horas para evitar una grave alteración del orden público. Informes de la Guardia Civil manifestan eso, sobre todo a agresividade da protesta por parte dos veciños, todos eles labradores de dita parroquia. Moitos deles, aparte de ser xulgados, logo ían a ser multados con multas de carácter administrativo, por exemplo, 1000 pesetas. 1000 pesetas para a época, imaginades o que podía supoñer, prácticamente o patrimonio que tiña un campesino. Hai destes moitísimos exemplos. Outro destes exemplos ocorriu o 31 de xullo do ano 62, no lugar de no Ayuntamiento de Outes. E a instancia di o seguinte: la pareja de la Guardia Civil acudía a un auxilio de los dos empleados, invitando a los paisanos para que desistiesen de su violenta actitud, abandonasen las herramientas que portaban y dejasen efectuar los trabajos. Pero lejos de obedecer, comenzaron a gritar llamándoles ladrones y a por ellos, y otras frases provocativas. Al propio tiempo que se les arrojaban terrones que arrancaban del suelo, hasta el extremo de ser alcanzados en la cara, con uno de ellos el Guardia Civil primer auxiliar de la pareja. A pesar de ello, la fuerza continuaba combinando a los amotinados para que depusiesen su actitud y se presentasen a la conversación pacífica para aclarar las cuestiones que pudiesen tener pendientes. De todas estas sugerencias, hicieron caso omiso y, dando gritos de quitarle los fusiles, avanzaron hacia la pareja, todos en grupo, con el propósito de desarmarla, intentando uno de ellos agredir al cabo con un palo que portaba. Seguidamente, otro paisano se abalanzó sobre el citado jefe de la pareja, quien se vio obligado a efectuar 5 disparos con su arma reglamentaria, con la pretensión de repeler la agresión y atemorizar al grupo que se venía encima. Como consecuencia, resultaron 3 paisanos con heridas, lo que frenó el ímpetu de los atacantes, quienes, no obstante, continuaron dando gritos y profiriendo amenazas. Son muy representativos estes documentos porque son declaracións do propio réxime. É algo semellante, é o que sucedeu aquí na ría de Pontevedra co establecemento de celulosas de Pontevedra que antes nos narraba Andrea. Por que o traio aquí a colación? Porque onde se ia a procesar todo ese material que ia a ser creado nos montes galegos? Pois había que crear unha industria para procesalos. Esa ia a ser celulosas de Pontevedra. E a construcción de celulosas tamén ia a afectar a outra forma de supervivencia que era o marisqueo. Outra das actividades primarias que o réxime había incentivado durante os seus primeiros anos de vida. Entón, que sucede aquí concretamente na ría de Pontevedra? Que o luns, día 9, a autoridade procede a balizar a zona e a 1:30 do mediodía un grupo de mulleres eliminan todo o resto de balizas, insultando a xente que estaba intentando colocalas e as mesmas autoridades, tamén ameazando a forza pública, porque evidentemente estaban quitando algo que era seu, que viñan empregando desde había moito tempo. E ainda encima sabían que unha vez establecido ali celulosas, a ría iba a quedar completamente impracticable, non serviría para o marisqueo. Entón, iso pasa. O día 1 e o día seguinte volvense a colocar as balizas e as mulleres volven a intervir. O que pasa é que nesta ocasión xa non só estaban os obreiros, senón tamén estaban membros da Infantería de Marina. Imaginadevos tamén a desproporción de forzas, mariscadoras contra a Infantería de Marina. Elas ían resultar, moitas delas feridas, porque como actúa a Infantería de Marina? Incluso as ameazan con cañóns. É unha cousa totalmente desproporcionada. Algúnas delas resultaron feridas e, como din aquí na documentación, desarmada a oposición popular, o dragado realizouse sen sufrir máis alteracións. Imposible que sufrira máis alteracións, pois, claro, coa desproporción de forzas. É moi interesante o que se nos di neste vídeo, que tamén creou a propia Deputación de Pontevedra ou colaborou a Deputación de Pontevedra, é moi representativo o que nos din as mulleras na súa percepción inicial. Non sei se ten son. Non, parece que non... que non se pode escoitar. Bueno, continuamos e logo se nos dá tempo, pois vemos as declaracións que fan algúnas das mulleres que foron testemunhas do que aconteceu, como nos narra os feitos.
e nada. Logo de instancias de carácter administrativo, cartas ás respectivas autoridades, o único ámbito que quedaba por tocarlle a poboación era o ámbito judicial. Denunciar que estes espazos eran seus para recobralos. E aquí a xudicatura vai ter moito que dicir. Se ven en primeira instancia todos estes pleitos son denegados, a Audiencia Territorial da Coruña xa vai recoñecer que estes espazos pertencen ás comunidades, precisamente por ese argumento de que os concellos son unha creación moi posterior á existencia destes montes veciñais, e toda esta legislatura que se vai creando a raíz das protestas e a raíz do esforzo dos veciños, porque isto supoñía un esforzo económico moi importante para as comunidades, pois van a conseguir que se emitan unha legislación de montes ao respecto, que é a legislación de montes do ano 57, que logo ia ser reformulada no ano 68 e logo sería pois perfilada de todo nos anos 80. Que pasa? Que a legislación de montes non é suficiente para que estes montes sean devoltos ás comunidades, senón que previamente hai que pasar polo ámbito judicial. Pero, por lo menos, hai un instrumento que recolle o feito de que a comunidade é unha entidade xurídica e de que estas propiedades pertencen ás comunidades de veciños. E isto é froito desta loita que mantivo a comunidade desde os anos 40 ata o ano 57, que é cando se emite a primeira legislación, e ata os anos 80, que é cando esta legislación, pois non podemos dicir que se perfecciona, porque sigue todavía con moitos flancos pendientes, pero que se pon en funcionamento. E nada, isto tivo tan importante calado social que incluso un grupo de intelectuais se fan eco e escriben unha carta como esta. O campesinado galego non está en principio en contra da repoboación forestal, pero considera que esta debe ser feita respetando os intereses da agricultura e a gandería e a opinión dos veciños das aldeas e as parroquias interesadas. Entón, o resultado de todo isto pois foi un resultado agridoce. Se bien é certo, como dicíamos, que consiguen emitir unha legislación ao respecto para que os montes sean devoltos ás comunidades, nunca se vai poder recuperar a producción dos montes, o monte como espazo productivo. Actualmente, moitos deles siguen plantados con eucaliptos, que sabemos que é unha especie bastante dañina para o noso ecosistema. E nada, moitas grazas pola vosa atención. E nada, calquer dúbida, pregunta... vou vos poñer o vídeo a ver se uns minutos iniciais, a ver se... Pero a sentenza de morte para a parroquia de Lourizán e os seus veciños veu da man da instalación da celulosa. Cando viñeron aquí a montar celulosas, sabían ben o que facían, e sabían ben a desfeita que iba a haber sobre o río de Pontevedra, tanto coa instalación da fábrica como a destrucción do territorio. Se producían manifestacións diarias, o que os dirixentes da empresa chamaban motines permanentes. A chegada física da draga, que tiña nome Amparo, encolorizaron todavía moito máis as mulleres que empezaron a boicotear pola noite os traballos que esa draga facía polo día. A xente foi presa polo relleno. A xente maior sabía que a drajar na cabeza do areo cala iba o criadero. Foi a xente cando se opuxo porque empezou a drajar toda, a tirar a meixinha, os birbirichos, todo aí adentro. Birbirichos, ostras, mexelón, todo drajou, todo botou aí para relleno. Para o Instituto Nacional de Industria, para a empresa, para o goberno, o follón estaba protagonizado por as mariscadoras. Siempre en femenino. Tiráronse cos paus o chan, en ver en cada pau que xa un marino. O marino tiña que defender a bandeira. E a bandeira non podía ir ao chan, hubo coletazo. A mí deron un coletazo. Candela estuvo no hospitalito da cárcel. María Porto José, a miña cuñada Julinda. E máis a miña cuñada Elvira, as tres no hospital de Pontevedra. E para ir unha delas escoltadas, parecían que fixeran criminales de guerra. Eles estaban totalmente convencidos de que en un primeiro momento un grado de contaminación era inevitable. Eso sabían desde o primeiro momento, sabían que iba a apestar aquilo, non? No momento que aquilo empeza a funcionar, a comezos dos 60, nos 63, vese que eso ten efectos. Efectos, algúns dos efectos xa estaban entre aqueles os que a xente tiña temor, non?
Entonces empieza a aparecer peixes mortos, empiezan a aparecer problemas respiratorios, problemas cutáneos, empiezan a emitir, digamos, a xefatura. Bueno, pues é unha invitación a que vexades o documental porque a verdade é moi boa e moi representativo do que aconteceu nestes anos aquí na Ría de Pontevedra, moi vinculado co proceso anterior que se levou a cabo desde os territorios, desde as comunidades e desde a veciñanza galega. Información tan necesaria e a vez tan descoñecida. Creo que aprendimos moito todas e todos e ao final é importante non quedarnos únicamente con esa represión visible e máis física, senón afondar noutro tipo de cuestións e, de logo, estes son casos de verdadeira dignidade e resistencia, así que moitas grazas por compartilos con nós. Non sei se temos tempo para preguntas. Sí. Non hai ningunha cuestión na que queirades a... Ben, óese, non? Sí. Parece que sí. Gracias. Unha cuestión, o tema da celulosa, que é unha cuestión actual ainda, non? Pero no que se refiere todo ao proceso histórico de usurpación dos montes que eran comunales dos veciños da ciudadanía, do común da ciudadanía, lamentablemente, eso que de alguna maneira xurídicamente se parou, pero na práctica hai unha cuestión importante que a axuda que necesitaban máis que a axuda a colaboración as comunidades de montes esquecéronse por completo dela os gobernantes, os de hoxe tamén. Entonces, claro, ante as dificultades e limitacións serias que teñen para ao fin e ao cabo pois é unha iniciativa de colaboración desinteresada por parte dos veciños para gestionar o seu monte tal como poden e saben. Pero o asesoramento de fondo técnico, etc., e económico incluso, eso non son capaces de abordalo, por lo menos faise moi difícil. E desde os centros de poder este tema nin o tocan. Que se pode entender por iso? Estamos facendo o mismo que pasa actualmente xa con algúns servicios públicos e non veño con ese tema, como a sanidade, o ensino, deixámoslo deteriorar e despois justificamos todo o que se poida facer con eles. E o que se pode facer, o que puderon facer con eles están facendo é unha repoblación salvaxe, alcoolital, etc., e destruindo todo o que, bueno, anulando todo o que ten de vegetación autóctona e demais, e de gran valía, como castaño, os novais, etc., etc. Ben, quero dicir que lamentablemente estamos na mesma. Isto, xa por non recordar, pero sí señalar tamén, que é un proceso histórico longuísimo, que xa empezou cor cercados do 1700 en Inglaterra. Botaron fora dali a toda a población que vivía diso, e a malvivir, e a explotala da forma máis miserable, e parece ser que seguimos no mesmo. Esta é a miña pregunta. Parece ser que seguimos no mesmo, e as autoridades non se lleve un discurso, polo menos. Eu xa non lle pido solucións, que non son fáciles, pero non hai un discurso. Isto que se explica aquí hoxe, porque non se lle escoita as instancias políticas que nos gobernan. Nada máis. Eu non lle podería responder, porque, bueno, eu simplemente son historiadora. Entón, eu o que sí que quería deixar claro é que polo menos este proceso, esta actitude da poboación galega levou á emisión desta legislación, en a que ven é certo que, como vostede di, actualmente os montes veciñais son unha parcela na que a administración tería que poñer maior atención e maiores recursos porque son, representan unha grande cantidade da porcentaxe de hectares que hai en Galicia. E poñéndose en productividade, pois é unha riqueza que temos aí que está sin explotar ou que está mal explotada.
É que na debe explotar as comunidades, pero evidentemente as comunidades non poden ter a solvencia económica para poder facelo e necesitan desa axuda que vostede di. Pero claro, esas son prioridades que igual a administración nestes momentos pues non ten. Eu tampouco lle sabería contestar de outro xeito. Pero bueno, reitero, sí que xa foi moi relevante que estas que as comunidades e que a veciñanza conseguira que se recoñecese a súa personalidade xurídica, que se recoñecesen como entes xurídicos e que se lle recoñecese a propiedade sobre estes espazos. Acabamos entón, se non hai máis preguntas. Bueno, moitas grazas por a vosa atención.